Venres, 29 de novembro. Concentración comarcal ás 9 da noite na Praza de Armas en Ferrol. Ven a Noite de Defuntos. Trai a túa cabaza e o teu facho. Se cabra podes ti chegar ata donde ninguén chegou. Se cabra podes ti loitar cos demos que ninguén matou. Mil batallas no teu masín agardan no teu pabillón. Por mares a outro confín, realidade ou ficción. Manifesta a túa protesta pola falta de solucións para a comarca de Ferrolterra. Denuncia a situación que está a padecer a comarca. Ferrolterra exixe solucións. Las veces miras máis polo e no tempo voltaste a perder. Silencio toda a tempestade, nos teus ollos podo ver a vida dun lobo de mar, de alguén que soubo percorrer o fin onde te leva o ar. E se non podes lembrar, E exixe o esforzo concertado das administracións públicas para desenvolver políticas que rematen co declive dos nosos povos, vilas e cidades. vai por fin, o experto e bebe por fin. Ferrolterra exixe solucións. Ven a Noite de Defuntos. O venres 29 de novembro ás 9 da noite na Praza de Armas, diante do Concello de Ferrol. Trai a túa cabaza e o teu facho. Lo que non podes lembrar. Ferrolterra exixe solucións.